Un dos antoidos con máis sona en Galicia é o de Verín. E hai unha tradición que marca o principio da festa. O cigarrón sale no San Antón. Estamos na festa do San Antón. A ver, fálame un pouco desta festa. Por que se celebra esta festa? Esta festa celebrase, eu sendo rapaz, hai moitos anos. Xa dos que veñen dos antigos, pois eu sempre me acordo de ver a tradición desta festa, que é o chourizo. É o San Antón, preso teva a fama do San Antón, pero é o magosto dos chourizos prácticamente. E aquí, aunque a xente beba e coma, emborráchanse e nunca hubo un lío. Moi ben. Isto igual xa é unha cousa das que o santo os protege ou é que ele así, funciona así desta maneira. Que tal? Estades aquí ao carón do lume. Carón do lume esperando a merenda. Xa Aquí- comemos o xantar e agora estamos esperando a merenda. Quides merendar? Pois imos a facer unhas costillas e uns criollos, uns chouriciños asados e empanada temos, de atún e de carne. A verdade é que eu son de Ourense, é o primeiro ano que veño, pero increíble, Pensei en millor como agosto en Montalegre, en Ourense. Iso que o día non vos acompañou moito, non? Non, o que pasa é que trouxemos unha furgoneta aí e fomos... No momento de choiva fomos... Estuvemos ben ao abrigo. Ben ao abrigo. Non, xa vin a furgoneta e incluso vin un colchón. Sí. Eso é para dormir ou para facer outros labores? Bueno. Outros labores, máis ben. Pasa, non ven, este día aquí, aunque chova, están estes toldos, tápanse, e aquí están hasta as 2 ou as 3 da mañá, comendo e bebendo, e aquí non pasa nada. A mañá estaba chovendo, pero a xente ven igual. Mira, xa desde que hora estás aquí? Desde as 10 da mañá. Xa fuches aos oficios litúrxicos, ou sea, Sí, a misa... Viñamos a misa ás 12 e pico, e agora volvemos un do santo a darlle unha propina. E aquí, na capela, pois, faise a misa, de que participa moita xente, e, en fin, depois a comer, e pasalo ben todo o mundo e adiós. Aquí non hai enemigos. E ata que hora dura? Hasta as 3 ou as 4 da mañá, algunos hasta marchan por outro día. Temos aquí de todo. Moitas gracias. Está que programa típico de aquí. O que non nos gusta é o día. Bueno, o día ahora puxose mellor. Pero bueno, ahora xa... Por la mañá xa estuvo na capela. Non, porque eu non vin a misa que non dei chegado. Bueno, Pero ahora vai disfrutar. pero vin a comer. Isto mellor non hai. É pena que non tuvera un pouquiño máis de axuda. Porque isto é precioso. É unha festa de moita xente, non? Sí, moita. Hai anos que, pois, que igual pasa de 2.000 personas por aquí, porque ao fin ten moita tradición. Cando entroido queda baixo, pois xa empezan os cigarros e veñen aquí. Entón, pois, xa lle dan un aire ao entroido de Verín. O primeiro día que os cigarróns saen ás rúas de Verín é hoxe principalmente, é hoxe o día que empezan a poñer os traxes. A salir ás calles, se dice que o cigarrón sale no San Antón. Este ano ven o entroido moi alto, pero normalmente o domingo que ven, por exemplo, o ano pasado, era o corredoiro xa. Xa. Sí. E o seguinte domingo xa era o carnaval. Entonces, pues, prácticamente... Está aí. Sí, está aí. 20 anos que vimos todos, montamos isto, divertímonos, pasámoslo ben, comemos ben, o que nos falta é un baño. Levo toda a tarde levando as mulleres a mexar ao río, a la baixo. Te lo juro por Dios, non é broma, A bella viaxe, por que non mexan? Claro, nós non temos problema, pero elas, No, claro, elas sabes que tapa cu. E revolvete bem que non dá mexar no medio das ervas. Vou por río, depois non me mexan. O caralla que non mexan. Levan todo o día sin mexar. Moi ben. Pois por ano temos baño. Moi ben. Sin desaugue. E tú, po ano ven comer con nós. Veño a inaugurar o retete. Quedas invitado. De acordo. Vale? De acordo. Pero entonces non abro o retete hasta que non veñes tú. Nunca he ido a nada parecido. De onde eres? De Londres. Hola, moi boas. Que tal? Están aquí rezando ao Santiño. Estamos rezando, claro. Primeira festa, despois hai que darlle tamén algo de alegría ao santo, non? Hombre, claro, algo de alegría e algo de devoción tamén. Algo de devoción.
E ao santo faise algunha ofrenda ou entregase algún obxecto ou non, simplemente rezase. No, simplemente hai que rezarse. Eso era antes. Antes traían a cachucha e sorteábamos aquí a cachucha, pero eso ahora xa pasou un pouco. Se pide por os animales que están maliños, é abogado dos animaliños. Eu ainda ano pasado tiña un canciño maliño, estou pedindo por él. E fixoche caso? A ver, era moi velliño, pero bueno, polo menos o can, mentras estuvo maliño, non sufriu. A ver, tens uns pendentes aí de cigarróns, non? É a careta do cigarrón, do que en realidad empeza a salir esta noite. Por as rúas de Verín sale o cigarrón, que é o que marca a entrada do Entroido. Estamos aquí co presidente da Asociación de Cigarróns. Mira, que a nova lei esta de antitabaco, os cigarróns non nos suprimiron. Non nos suprimiron, non, pero por o mal tempo que tivemos toda a tarde, por o peligro que corren en manchar o traxe, pois non van a salir hoxe. Ti és cigarrón? Sí, por suposto. Pero hoxe non pudeche vir aquí por culpa do tempo, non? Non, o tempo non axuda. Levamos uns anos que chove bastante, os traxes son moi delicados, entonces co barro e con todo, pois... Xa, estropeanse, entón hoxe non axudou o día, pero bueno, xusto ao mediodía foi cando empezou a chover máis fuerte, estuvo aí unha hora chovendo, entón pois sí que... Xa. Eso, pero bueno, como che dirían por aí, este é o pistoletazo de salida, xa está todo o mundo pensando no Entroido e agora xa non queda nada. O San Antón para nós é unha gran festa. Xa é unha pena que non poidan salir hoxe, porque debe ser dos poucos anos que fallaron, non? Exactamente, dos poucos, porque todos estes anos, pois, o mellor chove un pouquiño pola mañán, pero a tarde ven bastante boa, altea un pouco, está, bueno, pois as carreteras están limpias e tal, suelen salir sempre. Pero este ano é que ve unhas bátigas moi grandes, entonces, pois é imposible. E con este lume que tedes aquí atrás, no medio de xestas, de árbores, non hai perigo? Non, hoxe está todo verde, como vedes, temos un retén aí cerca, non hai peligro ningún. Acabo de chover fai 2 horas. Hasta que hora pensades aguantar aquí hoxe? Bueno, hasta co corpo aguante. Non sei se 1 hora, se 2 ou 3, pero hasta co corpo aguante. Que no hay una mujer en este mundo que pueda resistir ese calor de nadie. El aplauso para ustedes mismos.